Ao redor dun cento de persoas concentráronse este mediodía ás portas do Centro de Saúde de Aguiño para exixir novamente a cobertura total das dúas prazas de médico de familia. Decidiron retomar as movilizacións ao ver como levan segundos facultativos dende hai un mes e o que queda vai ir de vacacións próximamente. Porque xa tiñamos dúas doutoras e incluso tiñamos un residente tamén, estaban tres, estábamos moi ben atendidos, claro, pero agora resulta que, a ver, a que está aquí ten que coller vacacións, sí ou sí, que todos temos dereitos, e a outra debe estar de baixa, e non mandan, en vez de mandar relevos, de mandar dous suplementos, non mandan a ninguén, mandan por horas a nós non solucionan o problema. Nós somos 1.800 persoas que estamos nesta clínica e somos moitos cada día que temos que vir. E isto non podemos consentilo, porque aquí hai xente moi envellecida que necesita con cuidados, que necesitan que estén continuamente irnos visitar a casa, que son xente que non se move, e entonces non poden atender a xente que está aquí para as consultas. As consultas están tardando máis de 3 semanas. Ou incluso máis, porque ás veces chamanche que tardan 3 semanas e chamanche que teñen que volver a retrasalas. Porque non saben, en realidad, que horas van a vir, nin que médicos van a vir, nin que é o que vai a pasar. Segundo sinalaron, a súa intención é continuar coas protestas indefinidamente, despois de ver como a promesa por parte da Consellería de dotar o Centro de Saúde de 2 médicos a tempo completo non chegou a cumprirse. Imos a seguir hasta que o consejamos. E se temos que ir volver a Santiago, vamos a volver a Santiago. E desde aquí ao Concelleiro de Sanidade, que se deixe de andar inaugurando cousas de festa en festa, medallas, colgándose medallas, que veña aquí mirar o problema que temos os veciños, e non só para os votos, que veña mirar os problemas que te estamos pasando, que os estamos pasando moi mal.